dende a Asociación Frouma, en colaboración co Sindicato Labrego Galego, levamos moitos anos cunha liña específica de traballo que é asesoramento integral en materia de montes, e moitas das actividades que facemos dentro desta liña facémolas ao abeiro dunha liña de axudas da Deputación da Coruña. Cada ano profundizamos nunha temática en concreto e este ano decidimos traballar un pouco o tema da silvicultura porque creemos que hai un abandono moi grande no mantemento dos montes e nas alternativas productivas. E esta xornada está enmarcada dentro desta liña de financiamento da Deputación da Coruña que temos para este ano 2020. A estrutura da xornada vai ser que temos uns 15 minutos aproximadamente de exposición por cada poñente e ao final haberá uns 30 minutos nos que habilitaremos un espazo para a participación de todas, para o debate e a posta en común de todas as cousas que queirades. Temos con nós a Amanda López Prieto, que nos falará do cultivo de shiitake. Ten montado en Vilalba un sistema de produción de cogumelos no que comeza agora a ter produción despois de 2 anos de traballo. Temos tamén a José Manuel Iglesias Espiño do Monte Veciñal Mancomún de Carballo, en Friol, un monte cunhas 700 hectáreas nas que hai produción gandeira, cogumelos en ecolóxico, uso social, etc. Temos tamén a Francisco José Rodríguez, que é resineiro da empresa Foresín. Esta empresa é socia de Resigal, a Asociación de Resineiros de Galicia, antiga Arega, e son unha consultoría forestal que teñe unha sección de investigación e aproveitamento da propia resina. E tamén está con nós Manuel García, que é apicultor e labrego en ecolóxico da zona da Limia e que leva moitos anos traballando tamén dentro do movimento ecoloxista pola Limia. Creo que estamos todas, máis ou menos, habrá algunha xente que se vaya incorporando agora. Vou vos facer o que é unha pequena introdución a esta xornada e despois xa dou paso aos poñentes e as poñentes que nos acompañan. Queríamos facer esta xornada porque nos parece de vital importancia falar sobre outras alternativas productivas no monte. Temos un monte que partía de estar integrado en todo o sistema agrario e que despois de toda a industrialización, tanto da agricultura como das distintas producións do monte, quedounos un pouco de lado e case abandonado. Temos maioritariamente unha produción de madeiras sen ningún tipo de valor engadido, onde case toda vai para a trituración e traballada no monte a través de monocultivos e pouco máis. Sabedes que agora, moitos de vos xa coñeceredes que agora a final deste ano, a día 31 de decembro, entra en vigor os modelos silvícolas ou o documento de xestión e ordenación de montes para todas aquelas parcelas de monte que teñan menos de 15 hectáreas. Os demais de 15 hectáreas teñen de prazo hasta 2028, pero para o resto, para as de menos de 15 hectáreas, a 31 de decembro deste ano, que falta nada, unha semaniña, entra en vigor a obrigatoriedade de ter un documento de xestión ou estar adherido aos modelos silvícolas. Isto o que supón é que na maioría dos casos se opte pola adhesión aos modelos silvícolas, pero que son bastante estancos en canto ás posibilidades de manexo. Isto que vai supoñer é que todas as parcelas de monte, da igual a superficie que sexa, da igual que teñamos parcelas de monte nas que, como se di na miña terra, non cabe o carro de através, pero temos que ter esa adhesión a ese modelo silvícola ou un documento de xestión. E isto que vai supoñer é que dende a administración se nos di e se nos impón as especies que temos que poñer, o marco de plantación que temos que poñer, os tratamentos que temos que facer e en que anos os temos que facer, etcétera. Incluso a idade na que hai que facer a corta desa madeira. Nós pensamos que a ordenación do monte é fundamental e é unha ferramenta moi importante, pero tamén pensamos que os modelos silvícolas non son un modelo de ordenación. Son modelos de manexo de masas, pero non son sistemas de ordenación de montes, que ao final é sistema de ordenación da produción e ordenación do territorio en sí. E tamén pensamos que se ben é moi importante
que se promova unha xestión conxunta das parcelas, sobre todo donde hai parcelas moi pequenas, tamén entendemos que non se lle pode obrigar a un propietario particular que ten parcelas dunha superficie ínfima a estar suxeito a estes modelos que non van a solucionar nada. O único que vai solucionar, ao fin e ao cabo, ao noso entender, é asegurar materia prima para a industria, pero materia prima dunha calidade moi baixa e sin ningún valor engadido. Por outro lado, tamén están todas as franxas de prevención de incendios, que sabedes que tal como están ahora mismo estamos creando arredor das vilas, arredor de infraestructuras lineais e arredor das aldeas e arredor dos povos, unhas franxas dunha superficie importante na que hai que eliminar boa parte do arborado e despois facer a xestión da biomasa para que non haxa unha alta cantidade de combustible, pero tamén ao noso entender o que se está facendo con isto é crear desertos verdes arredor das aldeas que non van a levar a ningún sitio. Se ben é moi importante a prevención de incendios, creemos que esta vía non está a ser unha solución e que é inviable tanto para calquer propietario particular como para calquer administración que teña que facer eses traballos. Co cal nos apostamos porque esas franxas de protección sirvan para a protección contra os incendios, pero a través de outros usos do monte, non a través de franxas desertas nas que quitamos todo o arborado e nas que durante todos os anos vamos a ter que facer a xestión desa matogueira para poder cumplir a normativa. Non? Entón, por todo isto, polo abandono que está tendo o monte e por moitas causas máis, ao final o que temos é incendios ano tras ano tras ano. As medidas de prevención de incendios que se fan, as poucas que se fan, este ano a administración ainda non as fixo, o que sirven é para atallar os incendios, son un apoio á extinción, para que o incendio non avance. Nos creemos que as medidas de prevención, máis aló destas que son importantes, teñen que ser medidas que poñan en valor o monte, medidas que fixen poboación no rural, que teñamos un rural vivo e unha actividade, porque esa é a base para que non haxa xa incendios. Se despois hai algún, teremos as medidas preventivas que axuden a atallar eses incendios, pero a prioridade é que non haxa xa eses incendios. E iso consíguese coa posta en valor e con a obtención de rentas intermedias, en moitos casos, sen ter que agardar as grandes quendas da produción madeireira forestal. Entón, por eso, hoxe queríamos traer aquí experiencias de xente que está traballando en torno a isto, en torno a outras alternativas, en torno a xenerar riqueza e fixar poboación no rural coas súas actividades alternativas a esta que parece que é a única que existe, que é a produción de madeira con pouco valor engadido, con moita exportación e ao mesmo tempo moita importación, porque ao final non damos transformación aquí, e que levan a que o monte vayamos a ele. Eu sempre digo, poño este exemplo e digo, o monte vaise a ele o día que se planta e non se volve a ele hasta dalá uns anos a ver se aquilo vale para vender. E entón, eso que nos leva é que hai un abandono total e non hai fixación no rural, non hai valor engadido e o que temos son un montón de incendios. Con todo isto, eu xa o deixo aquí e doulle paso ás poñentes que temos hoxe. En primeiro lugar, a Amanda, que nos falará do cultivo de shiitake co proxecto que ten ela en Vilalba. Muchas gracias, Diego. Gracias a ti y gracias a todos por contar conmigo. Bueno, buenas tardes. Comentaros, yo, como ha explicado Diego, tengo una explotación de shiitake en Vilalba. Bueno, empezar comentándoos que el shiitake necesita de madera para comer, porque el shiitake es una cosa prófito. Entonces, al alimentarse de madera al descomponer la madera, se alimenta de madera muerta. Entonces, bueno, esa masa blanca que veis en la imagen es de ese micelio blanco, el shiitake, es uno de los hongos de podredumbre blanca de la madera. El shiitake utiliza sobre todo maderas de especies caducifolias, como es el carballo, como es el castaño. También puede utilizar otro tipo de maderas
como son los eucaliptos, aunque la calidad de la seta nunca es comparable. Y bueno, lo único que tenemos es que huir de las coníferas, puesto que las coníferas acumulan una resina en los tejidos que perjudicarían el crecimiento de ese shiitake. Sí, es verdad que cuando elegimos maderas más densas, de crecimiento más lento, el resultado que vamos a obtener siempre va a ser mucho mejor que si obtenemos maderas menos densas de un crecimiento muy rápido. Por eso os comentaba que nosotros no elegimos madera de eucalipto porque es un crecimiento muy rápido, es una seta luego coge mucha agua y pierde mucha agua, entonces también pierde mucho peso a la hora de cocinarla. Haciendo referencia al aprovechamiento a las alternativas de aprovechamiento del monte, el tamaño de los troncos que nosotros vamos a poder manipular y que nos interesan para este tipo de cultivo, pues no van a ser troncos en sí, van a ser más bien las ramas. Entonces siempre se podrá utilizar, aprovechar restos de podas o aclareos que se hagan en una explotación forestal para inocular el shiitake y obtener un rendimiento diferente a esa madera. Nosotros nos movemos con unas longitudes entre 90 centímetros, 120, para que sea sobre todo manipulable. En cuanto a diámetros, el ideal serían unos 15 centímetros, 13, pero bueno, tenemos que abarcar un rango un poquito más amplio porque en el monte los troncos y las ramas no son del tamaño que uno desea. Entonces nos movemos entre 8 y 20 centímetros. Sí es verdad que los troncos más menudos, de un diámetro menor, tardarán mucho menos en incubarse y tardarán mucho menos tiempo en producir. Sin embargo, al tener menos cantidad de madera, el hongo los consumirá antes y estarán produciendo durante menos tiempo. Se estima, digo se estima porque en este tipo de producción es un tipo de cultivo muy nuevo, sobre todo en España. Se estima que un tronco un tronco delgado puede estar produciendo 2-3 años y un tronco grueso unos 5 años. En cuanto al momento de aprovechamiento de esa madera, lo ideal es que sea durante el reposo hibernal de las plantas, para que la savia no esté en las hojas, sino que esté abajo. Además, cuando vamos a utilizar esa madera que se ha cortado, no vamos a utilizarla recién cortada, porque si inoculamos con un hongo saprófito en una madera que, digamos, aún no se ha enterado de que se ha muerto, pues se estaría defendiendo. Y el shiitake no es un hongo parásito, entonces no tiene mecanismos para atacar a la madera. A su vez, igual que no podemos inocularla recién cortada, tampoco podemos esperar mucho tiempo. Primero porque tampoco debemos dejar que la madera se seque, puesto que el hongo va a querer un sustrato húmedo. Pero es que además hay otros hongos que también van a utilizarlo como sustrato para su crecimiento, otros hongos saprófitos, que no queremos que entren en esa madera porque estarían compitiendo con el shiitake, estarían todos alimentándose del mismo sustrato y eso disminuiría la producción del tronco. En cuanto a dónde podemos cultivar shiitake, bueno, pues podemos cultivarlo en exterior o en interior. Eso también depende un poco de las condiciones y de los recursos que cada uno tenga. En la imagen vemos un cultivo en exterior. Este es un cultivo, digamos, doméstico de un amigo que quiso tener la experiencia de poder tener unas setas en su casa recién cortadas y se inocularon 48 o 50 troncos de carballo, se incubaron en exterior y cuando estuvieron incubados se pusieron a producir en un muro en el que nunca daba el sol. Entonces veis que hay diámetros diferentes, pero bueno, casi todo esto se hizo en el 2014 y hay algunos troncos que siguen dando. Para que os hagáis la idea, también son troncos que dan de forma espontánea, no se fuerza para que les los dé. Entonces el sustrato se va consumiendo cada vez menos, o sea, más despacio, perdón. Amanda, mira, se me permites un momentiño, creo que non estás pasando as diapositivas. Igual tes que poñer a presentación para despois ir pasando, porque só vemos a primeira. Mm, Digo porque na imaxe da esquerda seguramente estás falando da terceira foto. Vale, vale, vale. gracias. Gracias a ti, Diego.
Mm. El PDF lo estáis viendo. Estamos vendo a presentación, pero se lle das arriba en donde tes archivo, editar, etcétera, en presentación, Sí, sí, sí le sí, tenía dado, pero bueno, claro, vale, sí, gracias. agora seguramente as vai pasando. Vale, ahora veis el pinar, ¿no? Sí, sí, perfecto. Vale, muchas gracias. Eh, bueno, disculpad. La imagen de la que os hablaba es este muro de una casa en la que se ubicaron los troncos para que produjeran. Otro cultivo que podemos ver en exterior es aprovechando ya una plantación forestal. En este caso, una plantación forestal de pinos que tiene un suelo despejado y que nos permite, pues, ponemos unas estaquillas, ponemos unas estacas, ponemos un alambre de espino y ahí podemos ubicar los troncos que estarán sombreados por esa plantación forestal. Otro, Otro enclave que podemos ver sin que sea una plantación forestal es una carballeira. La misma carballeira a lo mejor se aprovecha para hacer unas podas, para hacer un aclareo y esas mismas ramas se ubican en el suelo de esa carballeira. Esto, al estar en exterior, siempre va a depender un poquito de las condiciones climáticas que tengamos. El shiitake necesita sombra para no deshidratarse el tronco y cierta humedad que casi siempre tenemos aquí en Galicia. El tema va a ser el frío, porque si tenemos unos fríos muy intensos en invierno, pues el tronco va a producir menos. Entonces hay veces que en exterior no sería una opción si queremos tener una producción quizá más elevada. Si tenemos también una ubicación exterior en la que nos da el sol, pues siempre podemos crear esa sombra con unas mallas. La otra alternativa al cultivo en exterior es el cultivo en interior. En este caso era una nave ganadera que estaba en desuso. Entonces, esas podas, esos troncos están incubando en interior. El interior nos proporciona una zona sin sol, cierta humedad relativa siempre del ambiente y un control mayor de la temperatura. En mi caso, es la última opción en interior. Yo cultivo en invernadero. Mi invernadero no es como el de la imagen, que tiene una malla de sombrero, sin embargo, tiene una cúpula de lana de roca. Esto, además de hacer un sombreo para evitar que les dé el sol a los troncos, pues también nos favorece el controlar la temperatura y que en verano no haga tanto calor y en invierno no haga tanto frío. Entonces, una vez que sabemos cuáles son las posibles ubicaciones de este tipo de cultivo, nos ponemos manos a la obra y tenemos que contar con ciertas herramientas. Un lugar para poner los troncos mientras estamos trabajando con ellos. En este caso es un tronco, perdón, un banco de trabajo que se creó con unas maderas. Yo ahora mismo lo que tengo son un par de andamios con unos listones para ir desplazando los troncos sobre ellos, pero cada uno, bueno, ahí busca un poco su ingenio. Además de un banco de trabajo, vamos a necesitar o bien una radial, como es en el caso, en la imagen, o un taladro donde colocar una barrena con la que hacer los agujeros en la madera. Y luego vamos a necesitar, bueno, en esta imagen, disculpadme que tampoco se ha cargado la foto del micelio en esta quilla. Hay dos tipos de micelio. El micelio es un cultivo, un sustrato donde nos va a venir ya el hongo. Entonces, lo vamos a adquirir. Hay un montón de páginas web que ya se dedican al cultivo del shiitake, o hay laboratorios especializados que te van a vender un micelio de calidad y de confianza, sin contaminaciones y de la especie que tú quieres cultivar. Como ventaja del micelio en grano, eh, el, la incubación en el tronco es más rápida. Entonces, el tronco va a empezar a producir setas antes que si utilizamos un micelio en estaquilla. Como desventaja del micelio en grano frente al de estaquilla, bueno, yo conozco gente que la ha utilizado y si tienes algún ratón por allí, siempre se va a dedicar a sacarte ese grano que es una mezcla de alpistes o es trigo y bueno, los ratones van a sacar el micelio, te vas a quedar sin micelio en el agujero. Entonces, bueno, es más rápido, pero tienes ese riesgo.
Una vez que tienes un lugar donde poner el tronco, tienes una radial para hacer los agujeros con su barrena y tienes el micelio, pues harás los agujeros aproximadamente como vemos en el esquema. Una separación entre agujeros de unos 25 centímetros y entre líneas de unos 6 centímetros, siempre alternando los agujeros de una línea con los agujeros de la otra. El diámetro del agujero dependerá del formato del micelio, porque cuando nosotros compramos en estaquilla sí que son unos 8 milímetros normalmente la estaquilla, pondremos la estaquilla, le daremos unos golpes con un martillo, o en el caso de que utilicemos micelio en grano, el agujero será un poquito más grande, unos 10 milímetros. El micelio en grano lo que se hace es que se reparte en una bandeja, se carga con una especie de aplicador que tiene un émbolo y luego se vacía dentro del agujero. Tanto el micelio en grano como el micelio en estaquilla después necesitan que le cubramos con una capa o bien de cera o bien de parafina. Esta cera o esta parafina lo que nos va a permitir es evitar que en el agujero que acabamos de hacer entren otros hongos que puedan contaminar y, digamos, crear una especie de clima de humedad idónea para que se desarrolle el hongo. Una vez que hemos inoculado el hongo, lo tenemos que poner a incubar. Podemos ponerlo a incubar siempre en oscuridad, con una humedad relativa por encima del 60 o 70%. Esta incubación durará más tiempo si el ambiente es más húmedo, o sea, es más frío, y durará menos tiempo si tenemos más calor. Entonces, hablamos de tiempos de incubación desde 9 meses hasta 2 años. O sea, yo aquí en Vilalba, incubando los troncos, suelen estar por encima de los 18 meses lo que tardan en incubarse. Cuando vemos los cortes de los troncos con este color ya un poco marrón, es un indicativo de que el micelio se ha extendido por todo el tronco y está preparado para empezar a producir setas. Entonces, lo hemos incubado en una pila o en un castillo y lo que haremos ahora será incitarlo a que produzca setas. Muchas veces, cuando revisamos los castillos esperando que se incuben los troncos, ya empezamos a ver alguna seta que nos indica que esos troncos ya están preparados. Pero si queremos forzar esa producción de setas, lo que se hace es un shock térmico, que se suele conseguir sumergiendo los troncos en agua fría. Sumergiremos los troncos y tras esa inmersión lo que conseguiremos es, bueno, los dejaremos entre 12 y 18 horas y después los colocaremos de forma, normalmente se colocan en capilla, como habéis visto en el Pinar o en la Carballera, para poder recolectar fácilmente las setas por los lados. En torno a una semana después de haber hecho el forzado, empezarán a aparecer los primordios de las setas y en función del tamaño que queramos que alcancen y del calor que haga, pues otra semana tardarán en salir todas esas setas. Cuando hemos recogido nuestras setas, vamos a colocar los troncos de nuevo en castillos y en un estado de reposo, donde van a permanecer mínimo 4 meses hasta que los podamos volver a forzar. Y vuelta a empezar, volveremos a forzarlos y volveremos a recolectar. Entonces, muchas gracias por todo, por escucharme. Si tenéis alguna duda, pues en la ronda de preguntas espero que me la hagáis. Moitas gracias, Amanda. Moi interesante este tipo de produción. Despois, supoño que na parte final habrá tempo para comentar moitas máis cousas contigo. Damos paso agora a José Manuel Iglesias Espiño, que estivo moitos anos e leva moitos anos traballando no Monte Veciñal en Mancomún de Carballo, en Friol, que nos falará un pouco en xeral do proxecto do monte, pero en especial do que é a produción gandeira que teñen ali. Cando queiras. Boas tardes a todos, gracias aos organizadores por invitar a participar nesta xornada. Bueno, vou compartir pantalla para ver a presentación. Vamos a ver. Bueno, creo que se ve, ¿no? A presentación. Bueno, comentamos un pouco, bueno, como
o tema de centras un poquinho no tema gandeiro, pois, bueno, vou pasar un pouquiño por alto o tema forestal, non? As vertencias que temos no monte, pois, bueno, son principalmente madeira, silvopastoral, micolóxico e uso social e recreativo. Con respecto á madeira, pois, bueno, simplemente dicir que bueno, como ben dicía Diego, pues que bueno, donde realmente ten sentido a ordenación nos montes, pues en grandes superficies, son superficies que che permiten realmente pois levar a cabo unha xestión e unha ordenación, non? Realmente superficies pequenas, pues realmente ordenación é complicado de falar. Pero bueno, evidentemente, bueno, temos un monte bueno, característicos do interior, básicamente producción de coníferas, bueno, evidentemente ten proxecto de ordenación, está certificado de FSC e PES. Por salientar unhas características da ordenación ou un pouquiño do cambio na ordenación, porque se había un proxecto de ordenación, pero bueno, na revisión que se fixo se enfocou un pouquiño o tema a produción gandeira e sobre todo o tema de prevención de incendios. Os cortafuegos pasamos de que fosen simples cortalumes que hai que decapar cada X anos, pues convertímolos en pastizais. Siguen sendo, bueno, realmente pastizais non é que sexan, son cortafuegos verdes que aproveitan principalmente os cabalos. Depois a ambos lados dos cortafuegos e se diseñaron franxas de frondosas, principalmente para a produción de froito, para acompañar ca produción gandeira. Claro, eso máis ou menos así en diversas partes do mundo, pues, donde hai cortalumes. Xa pasando, bueno, unha cosa que se me olvidaba comentar, normalmente cando facemos as cortas normalmente non, sempre que facemos as cortas de pinar, respetamos todas aquelas frondosas que saen, vale, sobre todo principalmente na zona de Carballos, non sei por que será, solemos respetar, bueno, acompañamos bueno, as plantacións ainda que son un objetivo mellor de produción de pinar, sí que é verdad que nos gusta pois camiñar un pouco no sentido da diversidade e da multifuncionalidade. Xa, bueno, centrarnos un poquinho máis no sistema silvopastoral, bueno, basicamente, pois eso, trátase no noso caso de ter gando en superficies realmente que a súa principal función é de produción de madeira. Normalmente, bueno, a ver, vamos a explicar un poquinho en detalle cada tipo de gando, non? Porque según o tipo de gando, pois son necesitan as características concretas de infraestructura. Pero bueno, para nós ten varias ventaxas, non? Non só desde o punto de vista de prevención de incendios, que sí, pues, algo así, non che vai a evitar un incendio, pero bueno, probablemente pois sí que consigas pois minimizar o impacto dun incendio polo feito de ter animais no monte que manteñan un matorral no nivel máis baixo. Si é verdad que son sistemas que tamén, bueno, que está tanto de moda, o tema da captura de carbono. Se fixo un pequeno estudio que se está levando a cabo aínda agora coa universidade, se está detectando que os solos teñen máis capacidade de absorción de carbono que se hai animais. Realmente ben derivado de que, bueno, a actividade microbiana no suelo é maior, entonces, bueno, tamén o crecemento das plantas, sobre todo dos pinares, no noso caso, pois é maior, entonces, bueno, un pequeno estudio que se está levando a cabo que, bueno, que parece ser que aumenta a capacidade de retención de carbono dos suelos. Bueno, entonces xa sabemos a importancia que ten de cara ao crecemento global e, bueno, é unha forma que, bueno, que agora se chama pues, de agricultura climáticamente inteligente, non? Que vai un poquinho no camiño de minimizar esos impactos que producen además este tipo de ganderías que, bueno, que facendo desta maneira, pues, bueno, aparte de gestionar un territorio máis amplio, pues, bueno, favorece tanto as plantas que están aí como que, bueno, además, pues, es outra producción. Beneficios e inconvenientes. Beneficios, evidentemente está claro que o aforro nas rozas mecanizadas, sobre todo no tema dos cabalos, ou principalmente no tema dos cabalos, que os temos desde que no mesmo momento que plantamos, bueno, o caso dos pinos, ¿no? donde facemos a plantación, os cabalos están desde o primeiro momento, es decir, os cabalos realmente non teñen límite para andar por o monte, salvo, bueno, os perimetrais, pero bueno, si consideramos, en función do que viñamos facendo, dos mantementos que se viñan facendo, que nos pode forrar un desbroce seguro na vida desa plantación. Bueno, como xa comentamos, reducir o risco de incendios,
ingresos suplementarios por venta de animais, maior fertilidade do solo e menor competencia das árbores coa matogueira e herbáceas, potencial para xerar emprego. Os inconvenientes ten a dificultade de xestión, maior inversión en infraestructuras, gastos de xestión dos animais e dificultade de convivencia con especies silvestres como son o xabaril, o lobo e o zorro, que vamos ver un pouco nas diferentes explotacións que tipos de infraestructuras utilizamos para minimizar estos daños. En ocasións é bastante complexo, como o tema do cabalo, que aí sí non conseguimos minimizar daños, pero que tampouco pretendemos ou non podemos pretender ter uns cabalos en muros de 2 metros porque non tal. É dicir, realmente cando se diseñou o proxecto que si era un peche eléctrico, e nos primeiros momentos pois sí que foi efectivo contra o lobo, logo atopou a maneira de entrar e realmente agora o único que nos interesa é que non escapan os cabalos e o lobo, está aí. O problema non é tanto o lobo, sino que realmente quedan moi poucos cabalos na zona e inevitablemente os outros sofrimos daños bastante importantes. Con respecto, na zona, na parcela que facemos o aproveitamento con cabalo, ten 270 hectáreas dividida en 3 zonas, 3 unidades silvopastorais, que vamos rotando por elas, según a conveniencia, pero normalmente a espacios a intervalos iguales, máis ou menos. As infraestructuras que temos, foi o primeiro proxecto que levamos a cabo. Intentamos traballar con cabalo por raza galega, é o mellor adaptado ás condicións, casi non necesita alimentación suplementaria, salvo que veñan invernos moi chuviosos ou moi largos, que entonces, solemos recurrir ao mellor a erva ou así, pero realmente pouca cantidad. Sobreviven bastante ben co que atopan no monte. Infraestructuras, peches o máis sinxelos posibles, porque é unha superficie grande que hai que pechar. O peche eléctrico é o que nos ofreceu a mellor garantía da mínima inversión para conseguir que os animais non salgan da zona de pastoreo. Tes un pouco por aí, un pouco as características, pero basicamente eso, temos peche, temos un curro de forma ovalada que nos facilita o manexo dos animais, onde facemos a rapa, os tratamentos sanitarios todos os anos. Nos pasos nas viais principais, temos pasos canadienses que son bastante útiles. Son útiles para evitar que nos deixen as cancelas abertas. Entonces, para o tránsito de vehículos a motor, son bastante eficientes. Bastante eficientes para evitar a saída do gando. Despois puntos de auga, así en xeral, a infraestructura mínima que se necesita. A verdade é que os animais que temos é máis fácil de manexar. Algo que sempre suelo poñer é o tema dos daños do lobo, que sí, pero non tanto o problema do lobo. O problema é que desde que se implantou o tema do microchip, a xente maior que tiña cabalos pola zona, non os ten, quedan os nosos cabalos solos, entonces é que non é un problema de que haxa moito lobo ou pouco na nosa zona, sino que é máis ben un problema de que se deixou de traballar co gando no monte, sobre todo con cabalos, temos daños importantes. Pero, é lógico. Xa digo, non é que aumentar o lobo, que o mellor aumentou ou non, pero é máis un problema de falta de gando no monte. Seguindo un pouquinho máis, no aproveitamento do porco celta, que empezamos no 2015, evidentemente non utilizamos o mesmo sistema co cabalo, si nos concentramos nunha zona concreta, e cada ano nunha zona diferente, porque o impacto que teñen sobre o suelo é bastante importante. Entonces, hai animales que hai que manexar, que nos aprendemos a manexar a base de, casi diría, de cometer errores, non? E dai xurdiu un proxecto que chamamos Sistema Modular Transportable Autónomo. Básicamente consiste en que nos permite manexar os porcos nunha zona diferente cada ano. Si traballamos, no principio empezamos a traballar en zonas de 30 hectáreas, xuntas varios anos, e a degradación do suelo era importante. Entonces, tuvemos que cambiar o sistema, ainda que, basicamente, sigue sendo o mismo, non? Nos criamos solo para cebo, non criamos en monte, o xabarín é complexo de
ter porcas en celo é moi complexo, non imposible, pero bueno, nós decidimos facer solo cebo, entonces compramos a criadores da zona con de 3 a 5 meses e metémolos no monte hasta 12, 14 meses, pois más ou menos que pillan un peso de 140 a 150 kilos en vivo. Bueno, aí tedes un pouquiño un esquema do que é o sistema, non? O sistema é un cerrado rectangular con os cobertizos interiores para que eles se rasgaren se queren. Pola parte central ten un comedeiro que además facilita o manexo. Por aquí ten unha porta de entrada que é a que sale á zona del pastoreo. Todo isto pues, funciona en base ao reflexo condicionado, non? Acostumámonos a comer pienso e un sonido, entonces, bueno, eso permite nos reclamalos no momento que iramos. Entrarían pola porta de entrada e, bueno, poñese no comedeiro a un lado ou outro. Aquí na entrada pues, hai un módulo que chamamos de acceso ao recinto, que é onde facemos a pesaxe e os tratamentos sanitarios. Este é a manga de incorporación, que, bueno, realmente, pues isto aquí hai unhas portiñas a ambos lados do comedeiro, o que facemos é pasamos os porcos para este lado, abrimos esta porta, pechámolo, entón xa vamos obligando a pasar todos pola manga, e, bueno, isto facilita moitísimo, porque antes non tiñamos isto, era unha auténtica locura. É un animal, eu creo que é o máis difícil de manexar, pero con moita diferencia con calquer animal, con respecto a outro animal. Entonces, realmente nos permite un manexo moi bon este sistema. Todo ele é transportable, bueno, non sei se teño fotos máis adiante, pero bueno, a idea básica é esta. Ten un silo, é un silo móvil, que, bueno, todo é móvil, vale, porque nada, non hai ningún tipo de cimentación. O silo, pues, é un depósito montado sobre un remolque, bueno, con un tubo sin fin, pues, fai, bueno, alimenta os dosificadores de pienso. Que máis hai? Bueno, aquí hai un módulo energizador que, bueno, son placas solares, unha caseta de obra con placas solares e un sistema enerxético dentro. Bueno, aquí está a caseta de obra, son 6 módulos fotovoltaicos de 250 vatios. Con eso alimentamos todo o sistema. Bueno, tamén temos acceso ao wifi á zona, non? Que nos permite, pues, a través dunhas cámaras ver a zona en momento real para, bueno, para saber que todo está ben, non? A verdade que facilita moito o manexo porque aquí está no medio do monte, bueno, pues, bueno, non é ao lado da casa, entonces o tema das cámaras si nos permite visualizar pues, o tema da como está o nivel de auga, como está o nivel de pienso, como están os animais, bueno, unha visual así que nos permite pues, bueno, ter datos a distancia, porque, bueno, en principio foi diseñado para non ter que estar ali todos os días. Vale, o sistema é automático, se todo funciona ben, pois, bueno, ningún problema. O sistema, bueno, ten, digamos que as comidas están programadas para 2 veces ao día. O que veñen comendo ven sendo, pois, 1 kilo día porco, nos meses máis de verán. Agora si aumentamos a 2,5 kilos ahora no inverno, bueno, necesitan comer máis pienso, porque, bueno, ven o inverno, bueno, solo o que teñan no monte, pois, é complicado. Si é verdad que nos permite disminuir a carga de pienso, o feito de que estén comendo matorral no monte, pero, bueno, ainda así, pois, sin pienso é moi difícil crialos en 12 meses. Bueno, básicamente vedes aí un pouco recintos, cobertizos, na base dos cobertizos utilizamos area, antes utilizamos madeira, pero é un animal que rebenta todo, se levanta todo, bueno, entonces ao final optamos por area, que é o que mellor, porque, bueno, fozan o que queren, pero no, por lo menos, bueno, están a máis ben, porque están secos, bueno, o que se utilizan, que a verdade que non os utilizan moito, son animais bastante fortes, hasta desde o punto de vista sanitario, pues, son fortes, non gustaría andar ao aire libre, pero, bueno, en días complicados, pues, sí que se meten. Ao lado dos comedeiros utilizamos unhas parrillas, que non sei se ven aí, porque, bueno, ao principio non as utilizábamos, pero os porcos acababan pasando por debaixo do comedeiro, porque, bueno, que pienso algo de pienso fora e tal, pues simplemente son unhas parrillas colocadas ao lado. Fora, os paneles de polipropileno ensamblados, que son os que nos permite facer o sistema pues, móvil, non? Simplemente leva o panel de polipropileno enganchado por unha peletina con os tornillos, non? Se enganchan con taladro e se desenganchan con taladro de unha forma relativamente rápida. Todo está pensado para desmontar
e montar noutro lugar. Bueno, non é que o desmontemos todos os anos, realmente temos nunha zona central e facemos rotacións alrededor del, está pensado para facer unhas 4 rotacións, e despois levar o sistema por outro lado e facer rotacións alrededor del. Bueno, seguro que me quedan cosas sin explicar. Bueno, o cierre perimetral da zona de pastoreo facémolo con malla eléctrica ou vejera, normal, e se utilizamos un fío de sustentación por arriba e outro por abaixo, porque, bueno, é unha malla bastante endeble, se cae unha rama dun pino ou tal, pues a tiraría. Entón, desta maneira conseguimos estabilizala e utilizamos os propios pinos para facelo. Como xa os quitamos o ano seguinte, cambiamos de zona, pues aforramos de clavar estacas e nada, o mismo pino nos vale de suxección dos arames. Bueno, explicando un poquinho xa siguiente tipo de produción, que é a cabra, que empezamos o ano pasado. Estamos en colaboración cun gandeiro bueno, de Granxas Teixeira e Pistón, que seguro que xa conocedes, que facía un manexo bastante peculiar, bastante natural dos animais. A verdade que nos gustou e o poñemos en práctica ali en Carballo con el. Realmente estamos facendo con él, temos un convenio con él, basicamente o que consiste en cerrar zonas perimetrais, é un pouco parecido ao porco, non? Que tamén cerramos zonas, o que pasa que co porco cerramos unha zona para todo o ano, e cas cabras, pues, bueno, a medida que van acabando co matorral, pues vámolas cambiando de zona. Pero utilizamos o mismo sistema, eu creo que teño por aquí unha imaxe. Bueno, a malla normal, non nos sustentamos demasiado, simplemente, bueno, para que aguante aí pois 1, 2 meses o que es leve, o que aguante na zona. Traemos con cabra galega. Aquí sí temos mastíns, os mastíns están dentro con elas. Aquí sí que non tuvemos ni nos porcos ni nas cabras, tuvemos ataques de lobo. Nos porcos, non sei, se é que non chegou a entrar ou non lle gusta ou non sei, pero non temos cas mastíns cos porcos, pero as cabras sí, evidentemente. E tampouco, neste caso, non tuvemos ataques. Bueno, evidentemente levamos pouco tempo tamén, entón o lobo hai que dar tempo, que seguro que atopará a maneira de entrar. Bueno, os cobertices é algo moi simple, bueno, realmente temos outros que non teñen aquí as fotos, pero bueno, un pouco máis tipo invernadero, pero bueno, é rústica, é moi dura, e bueno, só se mete aí cando chove así un pouco despois, a verdade é que a cabra anda bastante ao seu aire, non, sin problemas tampouco de nada. Bueno, a crianza que facemos é exclusivamente fora, apenas se lles dá nada, que decir, se alimentan única exclusivamente co que teñen no monte, bueno, faixes coincidir as parideiras que a primavera, para aproveitar o matorral da primavera, e despois quedan sin macho ata o outono e inverno, que se volve a botar. Nada, unha gandería simplemente, bueno, producción para carne de cabrita. Bueno, como creo que me vou indo de tempo, vou indo un pouquinho rápido. Temas setas, non temos un monte certificado para setas de producción ecolóxica. Realmente casi non facemos venta de producción ecolóxica, porque, bueno, algo que si fixemos, pero, bueno, no momento que certificamos, pues era máis ben un poquinho para establecer uns condicionantes de como se debe recoller esas setas para un pouco favorecer para non esquilmar este produto. Entonces, bueno, básicamente establecemos patos de recollida, coa idea de maximizar o beneficio e a produción. Só se require unha tarxeta para ir a tanto comuneiros como a xente exterior, que nos require unha tarxeta que costa 10 euros para consumo propio e 50 para consumo comercial. Aproveitamento apícola, en 2014, pues, bueno, decidimos instalar aí un total de unhas 30 colmeas, e, bueno, estamos producindo mel ahora mismo. Ben, a verdade é que casi todo vendemos na mesma zona, ben, é unha cosa que funciona moi ben. A ver, desde o punto de vista a nivel xeral na comunidade, está marcada nun proxecto de autosuficiencia, non pretendemos maximizar produción ni nada, sino que, bueno, digamos que un poquinho abastecer a zona local, e, bueno, de momento, pues, facémoslo así en plan, bueno, un pouco pequeno, pero, bueno, ben. Rentabilidade da multifuncionalidade. Poño isto aquí porque, como sempre me preguntan, pois xa aproveito esta pregunta. De forma directa non incrementa os ingresos da comunidade, eso é así.
de forma directa crea emprego resultante da xestión das diferentes proteccións. Por que digo isto? Porque realmente, se tú fas unhas tipos de proteccións a nivel particular, pois tú pos a man de obra, tú mellor non contas a man de obra, simplemente contas os ingresos, pero é que a comunidade ten que contratar todos esos traballos. Entón, que realmente diminúe o beneficio, pero en consecuencia pues, tamén o que fai é crear emprego, porque nós para toda a xestión dos animais pues, utilizamos man de obra dos propios comuneiros, que son autónomos de por sí, e fan esos traballos a maiores e os facturan á comunidade. Entonces, bueno, realmente si estás creando un valor, estás creando produtos novedosos, novos na zona, a rentabilidade a rentabilidade da comunidade está marcada en que non haxa pérdidas. Bueno, sempre suele haber beneficios pequenos, pero sempre suele haber beneficios. Recuperar formas de xestión de territorio en combinación con novas tecnologías. Intentamos, bueno, de todo o que cae, pues, utilizar novas tecnologías para, bueno, ter que traballar o menos posible, porque non decilo, que nos resulte máis cómodo. Bueno, xerar, pues, fortalecer a identidade dunha comunidade, xerar beneficios sociais e ambientais que, bueno, que eu creo que son difíciles de cuantificar ou nem siquiera se cuantifican. Bueno, tema social, pues, todo o que temos de facer a Rapa das Bestas, festa do Comuneiro, festa do Porco Celta. Bueno, este ano non fixemos nada, pero, bueno, son as condicións que hai, pero bueno, esperemos que todo volva á normalidade e volvamos a situación normal das festas, que é o que máis nos gusta. Bueno, nada, temos un grupo de voluntarios que pasamos ben no monte, de vez en cando subimos, un grupo de voluntarios, non cobramos, de vez en cando a facer cousas bueno, a pasalo ben. E traballamos algo, claro. Bueno, os rollos de exposicións, bueno, no Facebook, tal, bueno, pues, rematada. Moi ben, pois moitas gracias, José Manuel. Non sei se me escoitades ben porque tiven que cambiar de tecnoloxía que nos caeu a rede e non estou a través do móvil. Escoitadesme, non? Sí, escoitas. Vale, Algo máis baixo, perfecto. pero sí, escoitas. Perfecto. Bueno, pois nada, como digo, moitas gracias por esta exposición sobre un monte realmente multifuncional, con prácticamente todas as producións contempladas. Despois, no tempo de debate, habrá espazo para moito máis. Pasamos agora con Francisco Domínguez, que ele é o resineiro da empresa Foresín, que é unha consultoría, como dixemos antes, e vai nos falar principalmente pois iso, da produción de resina no monte. Así que, cando queiras, Fran, adiante. Vale, escoítase, non? Perfecto. Vale. Vale, bueno, eu son Francisco Domínguez, como ben comentaxe antes, peón resineiro e un pouco, bueno, traballador desta empresa de Foresín. Primeiro tamén darvos as gracias, non, aos organizadores e tamén os participantes. O que vou a facer é poñerse a presentación, que non sei como vamos de tempo, e vendes compartir pantalla. Vale, mira, se non... Perfecto, Fran, sí. Vale, bueno, un pouco a modo de presentación, sabes un pouco as fotos, falando un pouco xa de tema de alternativas, no, productivas para o monte, isto que estamos dándolle, no, bastantes voltas, a modo do que dixeche, Diego, do principio, no, dese, bueno, entre abandono e incluso só mirar un pouco para a parte da madeira, a ver se hai cousas que non hai moita volta a quedarlle, non? O que sí que penso que cada un, no, neste caso como ponentes, ten a súa propia visión, no, das posibilidades que temos no monte. Un pouco referíndonos aos dous ponentes anteriores, no, a José Iglesias e a Amanda, o que sí que está claro é que creo que poden combinarse na mesma superficie, no, creo que é do que se trata, todos eses múltiples aproveitamentos, no? Ao final falamos desa palabra, no, multifuncionalidade, no? Creo que incluso xa entrando en materia, creo que un pouco o objetivo digamos, da nosa empresa e, bueno, penso que tamén da maioría, no? Sobre todo, falando dese objetivo de que sea, igual que o monte é multifuncional, pois entendemos que os rapaces ou os que estamos no monte, ou peones, ou brigadas, ou o que sea, tamén deberíamos ser multifuncionales, no? E un pouco tamén collendo xa contexto, no? Como aquí poñemos,
falando desa palabra outra vez de multifuncionalidade, que vou a explicarvos un pouco, que vedes aquí na izquierda, contexto, inicios, traballos, resineiro profesional, entre comillas, no, de profesional, porque os profesionais creo que están en Segovia, pero sí que ver un pouco a liña do que fomos facendo desa parte máis personal e a parte tamén profesional da empresa, no? Empresarial incluso, pois como se nos foi desenrolando un pouco, digamos, en base a esta palabra, no? A esta multifuncionalidade. Eu empecé un pouco solo na parte forestal, empecé polo tema da resina, pero sí que fui un pouco desenrolando toda esa parte profesional, buscando distintos tamén aproveitamentos, non só centrándonos na resina, e tamén foi un pouco a idea de entrar finalmente tamén nesta empresa por esa idea, no? de poder chegar, digamos, nesa mesma superficie de utilidade ou de funcionamento que tiñamos no monte, pois poder chegar bueno, pues eso que estamos falando, non? Setas, gando no monte, aproveitamento dese valor que falabas antes, Diego, añadido da madeira, non? Entón, bueno, un pouco por explicarvos isto do aproveitamento resineiro, non? En que consiste? Pois, bueno, o que facemos é un aproveitamento da resina dos piñeiros, non? Este aproveitamento pódese facer de varias maneiras, referíndonos un pouco de onde bebemos nós un pouco a información ou os coñecementos que foi de Segovia, que ali é digamos, un aproveitamento principal, e aquí en Galicia, bueno, o que como ben comentou Diego, o que falamos é un pouco dese valor añadido ao final desas quendas de corte, é dicir, nos o que propoñemos, ou eu o que propuse, no? Desde un principio, foi o que me tirou tamén a facer este traballo, pois foi esa idea de unha vez que tes a madeira conformada e que xa, digamos, temos en quenda de corta, pois a idea sería ver que máis lle podemos, entre comillas, exprimir, non? Ou que valor, esa frase, non? De valor añadido lle podemos sacar, pois neses 2, 3, 4 anos antes da corta, onde xa por certos estudios de, digamos, de Lourizán, de Cetemas, de Asturias, xa se comprobou de que estas accións destes 3 últimos 4 ou 5 anos de resinación non supoñen, digamos, unha merma nas condicións da madeira, non? Isto é, digamos, unha pregunta típica, non? Que solemos escutar cando vamos pois pedindo monte ou cando facemos divulgación e formación. Bueno, entendo que é sobre todo polo descoñecemento que tuvemos nós de pois eses primeiros anos, e no meu caso que me fixo un pouco indagar máis neste sector, e eso, claro, comparado con Segovia, que levan máis de 300 anos resinando, e ali teñen máis que entendido que é o que lle pasa á madeira despois de resinar. E ali, por exemplo, o embarcadeiro de madeira máis grande que hai está frente á fábrica onde nos enviamos a resina, e xa son eles os que xestionan, digamos, esta corta, non? Entón, seguindo un pouco a liña das diapositivas, cando se fai? Bueno, o piñeiro desde que ten máis ou menos un diámetro de 25 centímetros. Falamos en edade, no? Pois a partir dos 20-25 anos de edade da madeira. Que métodos emprega? Isto tamén entre comillas, porque tamén agora estamos metidos aí en distintos proxectos de mecanización, que creo que é onde debería atender o futuro deste sector, pero nós sempre explicamos, digamos, o mesmo método que foi o que primeiro damos de Segovia, non? Método de pica de corteza ascendente. Non vos vou explicar en profundidade o que é o método ou o proceso en sí, porque teríamos pa horas, e o que os vou a falar un pouco é do que se trata un pouco nesta charla, ¿no? Digamos, desa parte, bueno, de alternativas, ¿no? Volvemos a esa parte de multifuncionalidade no monte, ¿no? Implica obter o máximo de beneficios entendendo as funcións sociais, ambientais e económicas, ¿no? En este caso conseguido, bueno, unha xestión máis sostible, ¿no? Pouco, como vedes, estes beneficios, igual que falaba José Espiño, ¿no? Pois, por exemplo, a parte económica vese bastante sencilla, ¿no? Nós temos, pois, o noso precio da rolla ou do puntal, no? Un precio por tonelada, que, bueno, bastante xeral para toda Galicia, e nos que falamos son eses beneficios, no sector resineiro, pois, do valor añadido, no? O económico vese moi ben, e a maiores un pouco desa multifuncionalidade que falamos, resina con menos froitos, bueno, e máis, no? Na parte ambiental, pois, bueno, o resineiro creo que fai unha función importante no monte, en base a ese método que falamos de pica de corteza, pois temos unha permanencia no monte de bastantes días durante
durante sobre todo a época de resinación en sí, que é a época estival, non? A época de máis incidencia destes incendios, e aparte porque poñemos prevención, pois un pouco porque tamén nos para ter o monte, digamos, practicable, non? O monte nas mellores condicións para o noso traballo, pois tamén temos que facer certas accións silvícolas que bueno, que certamente o desbroce, incluso retirada de madeira, bueno, caída, morta ou demais, porque impídenos bastante o traballo no monte. Entón, pois, bueno, aí estamos un pouco falando desa prevención, non? Que ese beneficio social, ambiental, perdón. No social, pois, bueno, unha das cousas que tamén sempre falo é que nos levamos detrás, digamos, outros tipos de traballos, como pode ser o tractorista que nos ten que baixar a resina ou incluso outras veces outros tipos de traballos, como pode ser un desbroce máis mecanizado, porque nós non chegamos igual a facer todas esas eses traballos. Nós, cando falamos un pouco desas rozas, estamos falando que o ano pasado éramos rapaces en Tuiriz, bueno, fai 2 anos, e tuvemos que rozar 18 hectáreas a man, entón aí é un pouco onde hai que buscar a maneira de facerlo. Perdón, creo que me saltei unha. Non, estamos ben. Bueno, un pouco os inicios, que creo que sí, que me saltei unha, aquí está. Levando un pouco a historia, no, case personal a este aproveitamento, como vedes aquí a primeira foto, no, que aparece, empecé con 67 pinos, en estes primeiros anos, bueno, a base de curiosidades ou curiosidade, bueno, curiosidade que curioseaban, digamos, os veciños, digamos que casi foron eles os que empezaron casi insistindo en que podía facer algo máis, no? E coller algo máis de montes, eu empecé, digamos, dunha forma máis como un hobby, casi experimental, xa que os digo, 67 piñeiros en Ortigueira, e neses 2, 3 primeiros anos, pois cheguei a eses 1500, no? Pensando que podía ser, bueno, un complemento, bueno, coas seus problemas, no? Sí que vese bastante ben o que é a matogueira, no? Como está aquí bastante controlada, pero claro, falamos de bueno, neste caso poderían ser 3-4 hectáreas, que pode ser bastante viable. Cando te vas a un aproveitamento xa real ou principal, xa é, bueno, non é, digamos, tan bonito, non é un escaparate tan bonito como podía ser nestes primeiros anos. E logo, falando, por exemplo, da infraestructura, esta foto que vedes con a carretilla na recollida, no? Isto sabe tamén ben José Espiño, que ao final tamén, claro, cando falamos dunha parte complementaria, pois, bueno, igual chegamos a falar deses 1500 pinos, pode ser viable unha recollida así máis puntual. Cando xa estamos falando de, bueno, de números de 4.000, 5.000 piñeiros ou nunha propia brigada que pode chegar aos 15.000, como pode ser Baroño, ou incluso bastantes máis, xa non podemos facer este tipo de cousas. Xa o propio traballo de aproveitamento, bueno, oblíganos un pouco a ter, que xa miraremos na outra diapositiva, pois tractor, non é que teñamos nos propio, pero sí que necesitamos un tractor mecánico para cando ven o tráiler, un tractor para recoller os barriles, que normalmente temos no monte, bueno, certas cousas que a medida que foi andando na historia, pois prácticamente nesta historia personal, pois fomos aprendendo. Xa pasando os seguintes anos, o primeiro tamén que vimos é que, bueno, nestes 2 casos que aparece divulgación, formación e incluso Galicia e Asturias, o que non había era información ninguna. De feito, unha das cousas que sempre dicen aquí da facultad, que eu estudei aquí da Politécnica, é que non encontrei ningún libro respecto á resina, que realmente son aquí a Politécnica, un dos grandes formadores aquí en Galicia, e non había ninguna información. Entón, un pouco aí tamén vimos que a parte de que era necesario, pois tamén era outra oportunidade. O noso final, como un compañeiro, digamos, inicial, que foi Raúl Vilela, que fixemos, levamos a cabo este curso no Vicedo, que foi, bueno, un dos primeiros cursos, aquí temos jornadas forestais, e vimos que a parte da necesidade que había desa formación, tuvemos 15 rapaces neste primeiro curso, tamén era interesante pois esa parte económica, ao final tamén hai que tela en conta e claro, non vamos a estar formando un pouco, digamos, altruistamente, e bueno, vimos que por aí tamén tiñamos unha pequena salida, foi un pouco ese comezo desta historia deste sector, entre que iba pasando nestes primeiros anos hasta chegar aos 1500 pinos, pois tamén fomos facendo estas distintas charlas, por exemplo, esta de Asturias foi no Concello de Boal, tamén tuvo moi boa acollida, e que despois, bueno, tuvo estas rentas, pois, non económicas, pero sí que máis incluso sociais, das visitas que tuvemos, a propia explotación e todo.
como podemos ver, non sei se me pasei outra, non. Bueno, digamos que foi eso, outro tipo de visión que lle demos a este sector cando estábamos neses comezos que ainda non era un aproveitamento principal. Falando deses primeiros anos, pois, bueno, aquí un pouco, isto tamén sería dentro do método, pero para que besades un pouco o exemplo do que sería a afección a foto das tres que hai da izquierda, é a afección, digamos, na superficie da madeira. A foto do centro é unha cuña que sacamos dun monte de Pontevedra que xa se cortou e xa tuvo venta sen problema ningún polo tema de haber sido resinado, e vese un pouco tamén a propia afectación, digamos, cara dentro da madeira, que tamén é mínima. Isto sempre que falamos nos cursos, pois falamos que cando hai un canteo que vai pa serra, digamos que vai pa madeira de calidad, fais este canteo e digamos que estas marcas tamén desaparecen. Estou falando pois destas preguntas tamén típicas que hai. E depois, bueno, un pouco nestas probas tamén que aparecen na foto da dereita, estes potes cheos que tamén chaman bastante a atención. Volvemos a esas primeiras probas que tiñemos da resinación. Prácticamente fai 2 anos na parte profesional, digamos que fixemos ese gran salto a facer un aproveitamento principal. Fomos 3 rapaces, Xian Santos, que tamén se buscades por internet vai aparecer bastante no que é a divulgación e difusión, e Lucas Iglesias, que foi o primeiro rapaz que formamos no curso este do Vicedo, e eu mesmo, pois chegamos a Tuiriz, tivemos contacto cunha comunidade de montes, que digamos que son as grandes poseedoras desas superficies ou grandes superficies que era o objetivo que queríamos conseguir. E ali, bueno, conseguimos entrar a resinar nesta comunidade de montes. Tuvimos que facer algún cambio técnico, aí tuvimos tamén outra vez a axuda de Raúl Vilela, que foi o que nos fixo ese plan técnico, que, ainda que non existía unha normativa en Galicia, nos, digamos que adiantámonos un pouco presentando este plan técnico porque sabíamos un pouco as condicións que había en Segovia, e pensábamos que, ainda que parece que sea como un control máis da Xunta, creemos que tamén é necesario. Non que sea un control en sí, pero sí que se fan as cousas un pouco con responsabilidade. Entón, se ao final tú tens que entregar un plan técnico, ahora como hai despois destas modificacións da Lei de Montes, non é un plan técnico en sí, digamos que hai unha declaración responsable respecto a este aproveitamento forestal. Entón, creo que isto ao final é beneficioso para todos. E aquí, como vemos nestas fotos, pois, bueno, volvemos a esa brigada multifuncional. Aquí xa se demostrou directamente que podíamos vivir da resina, non foron uns grandes ingresos, nadie se vai a facer rico, xa vos digo, con este traballo, pero sí que creemos que é viable. Pois, bueno, este foi o primeiro ano onde demostramos que podíamos vivir da resina. E a foto máis grande que quixen resaltar respecto a este problema que temos en Galicia con temas dos incendios, pois sabedes, tuvemos que desbrozar esas 18 hectáreas, desbroce manual porque o monte tal e como estaba ordenado non había maneira de mecanizalo, e bueno, penso que foi un esforzo bastante grande porque isto ao final é un regalo que lle deixamos a comunidade de montes, este desbroce, e nos a maiores pagábamos un aluguer desta superficie. E logo eso, a foto da arriba da dereita tamén, bueno, un detalle de que nesa mesma superficie un traballo que fixemos nós, que era o de apartar desa madeira seca, esa madeira, bueno, non tan buena, pois conseguimos colocala, digamos, nos propios comuneiros. Isto foi un pouco tamén unha acción da propia directiva que dixo que, bueno, se dábamos feito algúns tratores de madeira, pois eles colocaríanos nos comuneiros, íbamos a pagarnos, pois, bueno, creo que nos pagaron cerca dos 100 euros, porque tamén era madeira de pino, que non está moi valorada, pero, bueno, sí que nos torábamos e cortábamos e, digamos, que íbamos sacando do monte e colocábamos, pois, aquí, como se ve, ao largo da pista que fixéramos no medio do monte, e iso tamén resultounos, digamos, un ingreso puntual ao principio de temporada, porque, bueno, non sei se sabedes ou non, que aquí en Galicia, como non temos ningunha destileira, nós temos que enviar toda a nosa produción a Segovia, entón os envíos, digamos, dependen de cando ven o trailer da fábrica, temos, digamos, 2 envíos ao ano, entón hasta mediados de ano e hasta o final de ano non temos uns ingresos directos da resina, entón esta acción que nos deixou facer a Comunidade de Montes, pois a verdade que foi de gran axuda, sobre todo a principios de ano. E logo, falando de outra vez, recuperando esa infraestructura, sabedes, que poño o aumento da infraestructura. Aquí abaixo á esquerda, non sei se distingo moi ben, o día da recollida,
pois sabedes, 4 rapaces, 3 resineiros, máis un que nos axudou do pueblo, e despois 2 tractores do pueblo, un co cazo, que era o que nos baixaba a resina do monte, e outro co remolque para ir baixando, para que vos vagades unha idea tamén que isto foi unha axuda do pueblo, que non o cobraron e realmente sí que supón, claro, cando das ese paso a un aproveitamento, pois xa supón, bueno, un investimento xa algo máis grande, e aquí tamén tuvemos esa axuda grande da xente dali do pueblo, non? Volvendo a resaltar isto, tamén o máis importante, esa brigada multifuncional, non? Porque igual que tamén temos que resinar, temos que desbrozar, apear pinos e bueno, facer certos traballos. Outra das cousas tamén que podes ver no Facebook da propia asociación tamén é o da recollida de setas, que non facemos un aproveitamento en sí, pero sí que nos resultaron bastante buenas ao final do ano. Logo, acabando xa na parte de, digamos, deste ano pasado, na parte, sí que xa era o ano anterior un aproveitamento real e principal, este ano o salto, digamos, a empresa foi, bueno, pois xa vivir, digamos, do propio traballo da resina, pero dentro dunha empresa. Isto un pouco falando entre autónomo, empresa, o inicio que ainda non era autónomo, para que teñades unha idea de como se pode afrontar este traballo da resina. Pódese facer desde, como vistes nas primeiras diapositivas, desde un traballo prácticamente un hobby, que empecé cos 67 pinos, hasta acabar, pois nesta última diapositiva, pois traballando para unha empresa xa como resineiro, sea profesional ou non, eso xa é o que ves a cada un, pero sí que eu agora mesmo podo dicir que o meu sueldo sale directamente da resina polo medio desta consultora. Para que pensades un pouco nestas fotos, o que quixemos enseñar. A primeira é un curso que fixemos en Santa Comba. Este ano levamos feitos, creo que cerca, incluso co tema do COVID, que fastidiounos tamén bastante a todos, pois conseguimos seguir dando os cursos polo medio isto foi polo AGACAR, a Agencia Galega de Calidade, e eso, fixemos cursos prácticamente por toda Galicia. Penso que é algo fundamental, porque non se pode ir ao monte e empezar a facerlle feridas aos pinos, hai que ter uns conceptos, creo que bastante claros. Bueno, creo que tamén tuvemos bastante acollida este ano no canto os alumnos, vamos a ter boas e novas experiencias po ano que ven, na Ponte Nova, Monforte, tamén na zona de Maceda, Don Ourense. Bueno, a verdade é que eso tamén axuda incluso a nós como empresa a ver que pode haber algo de futuro neste sector, dentro desas complicacións que falo que hai. Sabedes tamén a foto da baixa izquierda, o número de barriles neste caso son barriles vacíos, ou xa lá foren todos cheos, pero eso, para que vos fagades unha idea de cando xa pasamos a outro tipo de aproveitamento máis principal, o que fai falta. Na foto de arriba superior, bueno, volvemos a ese desbroce, cando o monte non está ordenado, pois o que supón tamén esforzo dese esbroce de hectáreas. E despois algo que quero salientar nestas dúas últimas diapositivas, que tamén, bueno, foi un aumento de traballo, pero foi incluso, gustoume bastante, que entramos nun proxecto de investigación, en unha acción de cooperación co Centro de Investigación de Lourizán, e o que estamos a facer, vedes aquí os pinos marcados de amarillo, temos unhas parcelas en Mondoñedo, en Culleredo e dúas en Pantón, e estamos investigando sobre as pastas estimulantes que estamos utilizando para a propia resinación e incluso a ver que zonas son mellores ou peores resineiras. Por iso collemos Mondoñedo, Culleredo e o interior representado por Pantón. Sabedes que están marcados os potes, vedes aquí á dereita. Bueno, pode parecer interesante o que é un proxecto de investigación, eu de primeiras a verdade é que atraíame bastante, pero xa vos digo que tamén é unha rompedura de cabeza ter que andar a medir pinos, resina, potes, pesas, gravadora. Bueno, aumentou moito a carga de traballo e non, digamos, o beneficio en resina, neste caso. Pero, bueno, sí que tamén penso e demostroume o propio estudio en sí, facer todos eses días que iba ao monte, esas pesadas e demais. Bueno, pois que é importante tamén ter estes datos, incluso penso que en Galicia a veces empezamos ao revés, poñemos o carro e logo os bois. Sí que isto tiñemos que haberlo feito bastante antes, Lourizán xa fixo as súas probas, sobre todo saber que montes son mellores para resinar
cales son as mellores zonas, cal é a mellor climatoloxía, porque senón entramos a resinar en Cancasmonte, ás veces así, digamos, dando tumbos, non? Bueno, penso que xa me estirei bastante, non? 20 minutos, e nada, esperando as preguntas, e moitas gracias de novo por esta oportunidade. Moitas gracias, Fran, por expoñernos sobre este tema que é un tema de moita tradición na península, que incluso en Galicia de vello había resinación, pero que agora parece totalmente novo outra vez, non? Sí, señor. De feito, a mí sorprendeu-me tamén que entereime en varios lugares, en Loiba, por exemplo, que utilizábase para aprender nas cociñas, que é algo moi curioso, que non escutará nunca, e tamén para, a típica brea dos barcos, non? Que todos coñecemos. Moi ben, pois damoslle paso agora a Manuel García, que nos vai falar un pouco da produción apícola no monte, pero en xeral do traballo de apicultura e de labrego ecolóxico e en torno ao medio. Manuel, cando ti queiras. Escoitádesme? Sí, agora sí, perfectamente. Agora. Bueno, son son ecoloxista, labrego e apicultor. O meu interés polas abellas a vende moi longe. Nos anos a principios dos 80, cando morreron as últimas colmenas do meu avó, empecé a interesarme por o tema da apicultura. Oímoste un pouco entrecortado, Manuel. A ver, agora acércome máis, é que non sei, non entendo moi ben como está isto. Penso que é máis ben un tema da conexión, porque te oíamos un pouco entrecortado, non é que nos fallara a voz. Vou parar a imaxe, digo, o vídeo, a ver se agora me escoitades mellor. Vale, pois intentamos escoitades así. mellor agora. Sí, non se corta tanto, gracias, Manuel. Bueno, como vos comentaba, cando lle morreron as últimas colmenas ao meu avó, empezou o meu interés por as abellas. Incluso fixe unha viaxe moi longa a Narón, e ali encarguei a un vello apicultor 3 enxamios, daquelas aí empezaba a chamar núcleos, tróxenos para a casa, e bueno, 2 morreron e só me quedou un. Logo, pouco a pouco, fun buscando información, cada vez, pois, tendo máis práctica, aumentei o colmenar, e durante todos estes anos, pois, sempre tuven un número de colmenas máis ou menos mediano, 30, 40 colmenas, pero chegou aí como 4 anos e a miña filla empezou a surgir o interés tamén polas abellas, e fixo unha incorporación. E entón, eu pasei as miñas colmenas, e máis, teño outros 2 irmãos que son apicultores tamén, incorporouse a través dunha destas axudas que dan por mozos, meteuse a unha explotación de 200 colmenas, que hoxe xa son perto de 300, os colmenares están basicamente nos montes que te rodean a comarca da Liña. Eses montes que tradicionalmente eran utilizados para mato, porque era, digamos que a materia orgánica que se utilizaba para fertilizar as terras. É dicir, aquí, polo menos, os montes comunales, polo xeral, son os solos máis pobres e nos que medraba, basicamente, matogueiras. Uces, toxos, carpazas, toda a clase de herbáceas, resultaban un ecosistema moi valioso para o medio ambiente, para a ecoloxía e, sobre todo, para as nosas abellas. Aquí, nos arredores da Limia, quedan, a verdade é que poucos montes xa que conserven esas matogueiras climácitas ou climáticas, que podríamos decir, donde se combinan as uces, as carpazas, o toxo, o que son as uces son de moi diferentes variedades. Temos a
a Erica ciliaris, a tetralis, incluso temos calluna nas partes máis baixas. Bueno, sea como sea, esas matogueiras pouco a pouco foron desaparecendo e temos verdadeiros problemas para encontrar asentamentos idóneos para as colmenas, non? Moitos destes montes comunales foron plantados con piñeiros, outros queimanse periódicamente ou son colonizados por o carballo rebolo. Quizá o problema máis gordo sean os incendios que repítense cada certo tempo e pouco a pouco erosionan estes montes e cada vez son máis pobres. E, sobre todo, pois, nos últimos anos, pois, hai un tipo de gandeiría extensiva que se está instalando neses montes comunales. A medida que se abandonan, digamos, os terreos de prados dos sistemas agrarios tradicionales por ese abandono, estas gandeirías buscan grandes extensións e atopan nos montes comunales estes, non? E, bueno, en sí, a idea das gandeiría extensiva pode ser moi atractiva e moi bonita, pero aquí no caso da Limia é bastante problemática, porque está sendo utilizada para convertir os montes en praderías intensivas a base de regar po xurro dos porcos que se produce nas macrogranxas que temos na chaira limiá. E entón, temos auténticos problemas para encontrar esas zonas adecuadas que estén libres de xurros, que non estén pois as parcelas de cultivo intensivo que hai na chaira pois próximas a veces, bueno, non o comentei, pero a explotación, a miña filla, pois eso, inscribiu dentro do Consello Regulador da Apicultura Ecolóxica e, bueno, póñenos unhas exigencias que son bastante difíciles de conseguir, non? Porque necesitas uns 3 kilómetros aproximadamente en línea recta, no que non haxa cultivos, donde non haxa, pois eso, puntos críticos, donde as abellas podan, eso, atopar néctar, pois, contaminado, ou que... E entón, pois, bueno, realmente temos esos problemas. A zona, os montes que antes tiñan as matogueiras, aquí, agora moitos diles son ocupados por rebolo, é dicir, a medida que se deixou de rozar o toxo, de rozar ese mato, que sabedes que era un dos usos tradicionais, é dicir, convertilo en estrume que pasaba pola corte e de aí iba ás beiras. Agora, co abandono dese uso tradicional ou mismo do pastoreo, pois o arbolado avanza e, bueno, en certo modo resulta positivo porque temos unha colleita de mel de carballo a partir de finales de agosto, interesante, pero, bueno, esas zonas que son ocupadas por monocultivo de rebolo tamén pois son menos biodiversas e, bueno, apostaron a solabaza. Sin embargo, esas matogueiras máis antiguas, non? E máis biodiversas, onde se combinan esas uces, eses toxos, pois producen unhas floracións escalonadas que permiten ás abellas pois medrar ao longo da primavera e mesmo de facer un bo mel, non? Un mel onde entra a combinación das uces, as carpazas, hai sesta blanca, e, bueno, sea como sea, cando falamos das funcións do monte, eu quixera reivindicar esta función, digamos, ecolóxica, tan importante como é de proporcionar pois, un hábitat adecuado para toda clase de insectos, por suposto, para a nosa abella, non? A nosa abella melífica, que sin eses montes, pois, teñeno bastante difícil aquí nesta zona, non? E, bueno, hai tempo que desde o movimento ecoloxista da Limia pois estamos chamando a atención sobre os desbroces masivos, porque agora non son só as plantacións de monocultivos de piñeiros ou abandono deses montes que xa non se rozan, non se pastorean, e entonces ese mato, digamos, que perde de regenerarse. Senón que agora púsose de moda o desbrozar grandes extensións de monte ca intención de prever os incendios. E a nós realmente eso non nos parece unha boa idea,
porque ademais, cando se realizan eses desbroces, que suelen ser sobre, precisamente, van escollendo estas matogueiras fáciles de desbrozar, deixan toda esa materia orgánica encima do chao, e logo as uces e os toxos e toda esa vegetación costalle regenerarse. É dicir, no primeiro ano queda aí un mato encima da vegetación que lle impide rebochar facilmente. É dicir, antes os paisanos rozaban con fouce, facían os cortes limpios e rebochaba enseguida o mato de novo. Agora, con estes desbroces masivos que poden afectar a centos de hectáreas, como ocurriu o ano pasado aquí na zona de Calvos de Randín, no concello de Calvos de Randín, pois quedan eses montes arrasados por completo e, bueno, o consiguiente problema pois para o que a fauna, incluso o fan en épocas non adecuadas, en pleno mes de xunio poñense a desbrozar aínda, ou están aínda desbrozando montes. Todo isto impacta pois gravemente sobre a fauna, sobre as abellas, e outros funcións importantísimas como é a de captar a auga, introducila nos acuíferos e conseguir eses manantiales que abastecen de auga potable aos povos. Estas funcións normalmente non se teñen en conta. Eu, cando escoito falar do monte, pois falamos do tema forestal, falamos de eso, o sea, cando falamos de productividade, a xente só pensa no forestal ou no gando pastando nos montes, pero o que é a apicultura é unha actividade tamén económica moi importante, que cada vez está implicando a máis xente. Aquí na provincia de Ourense hai moitísimos apicultores profesionales que están vivindo deses montes, entón é necesario conservarlos. Eu penso que realmente habría que facer unha ordenación dos nosos montes. Estou de acordo que non sea todo mato, pero tampouco poden ser todo monocultivos de eucaliptos ou non poden ser copados por esas ganaderías extensivas e encher os montes de surro. Entón, penso que ten que haber un equilibrio, non? Esas matogueiras, incluso, son hábitats prioritarios dentro da Comunidade Europea. Incluso no Parlamento galego hai uns monumentos dedicados ás matogueiras e, sin embargo, todos os anos centos e centos de hectáreas son desbrozadas impunemente, sin ter en conta para nada estas cuestións ecolóxicas, paisaxísticas, digamos, a función paisaxística que cando chega a primavera empezan a escalonarse as floracións das diversas variedades de uces, carpazas, etc., pois é un regalo para a vista. E todo iso non se ten en conta. Desde o punto de vista da apicultura, sería necesario ordenar estes montes e que, desde a Consellería, non permitir que grandes extensións se convertiran en monocultivos de piñeiros ou grandes extensións se convertiran en praderías para o gando. Ten que haber un equilibrio. Sabedes que aquí falo no caso da apicultura. Nós temos uns 6 apiarios de unhas 40-50 colmenas cada un, situadas relativamente a corta distancia, máis ou menos a 1 kilómetro, 2 kilómetros, todas a uns 900 metros de altitud. E, a verdade é que está funcionando bastante ben, está permitindo que a miña filla, consiga uns resultados que lle permiten seguir vivindo na aldea con un traballo, importante, con un traballo que lle satisface plenamente. Non sei que máis contar, espero o debate, gracias por escoitarme. Moi ben, moitas gracias, Manuel. De feito, hai unha cousa evidente que é
que en Galicia a apicultura, estean onde estean situados os apiarios, físicamente, dependen do monte porque é a base da alimentación e da produción do mel. E tamén eu creo que expuxeches moi ben a problemática que estamos tendo coa perda dese pasto apícola importante en moitas das rexións. Sí, o problema é ese, que eses montes que antes tiñan un uso importante porque os toxos, bueno, tiña un valor importante porque era o fertilizante para a agricultura, non? Todos eses usos tradicionais foron desaparecendo e entón eses montes degrádanse e logo, pois, bueno, viñeron nas últimas décadas as empresas forestais co apoio do noso goberno a plantar piñeiros, bueno, no interior son os piñeiros, nas zonas costeiras son os eucaliptos, e pouco a pouco todos eses montes foron desaparecendo. É dicir, realmente é urxente facer unha ordenación dos montes, ver o que temos e tratar de salvar as últimas matogueiras estables que nos quedan. Cando falo de matogueiras estables, son estas que medran nos montes, que son biodiversas, que teñen diversa composición floral e que, bueno, nos últimos anos teñen prácticamente desaparecido por causa dos incendios, os monocultivos e todo eso que falei antes. Moi ben, pois, bueno, eu creo que xa o comentaste antes alguén por aí, eu agora iba a facer unha reflexión que creo que o importante de todas as experiencias que se estiveron expoñendo aquí é que non son excluíntes, senón que é moi fácil unha combinación de todas elas no monte e non ceñirse solo a unha delas, co cal temos moitas alternativas, temos quendas intermedias que se poden combinar, ingresos intermedios, rentas intermedias que se poden combinar coas quendas dunha produción madeireira, etc., etc., co cal ao final un monte multifuncional vai nos a repercutir mellor en toda a sociedade. Sen máis, eu agora voulle dar paso a nosa compañeira Conchi, que estivo un pouco seguindo o chat e que das preguntas que fixéstedes, entón vai nolas transmitir agora de voz para que poidades contestar as poñentes. Se queredes o resto de participantes seguir facendo preguntas por aí ou pedir a palabra para poder espeñela de voz, pois facedelo igual a través do chat e imos traballando así. Parecevos? Pois nada, adiante, Conchi. Bueno, gracias. Mira, aquí hai varias preguntas, bueno, sobre todo son para Amanda, pero como vamos, eu creo que bastante ben de tempo, eu pediría mellor a Lucía, que hai varias preguntas bastante longas, a Lucía Souto se a pode conectar o audio e plantexala ao grupo, porque creo que se repite despois tamén en torno á comercialización dos cogumelos e en torno á inoculación, non sei se podes, Lucía, plantexala. Se estás por aí. Hola. Sí. Mira, a ver, o que comentaba era de que a época idónea para cortar aos troncos, o sea, o que sería para inocular, a época idónea para cortar. Despois, que tempo se esperaría entre que se corta hasta que se produce a inoculación? E basicamente despois a outra duda que tiña era de entre choque e choque, que, o sea, o tempo que transcurriría entre que se ponga, que xa está producindo, entre choque e choque, canto tempo sería máis ou menos. Que, bueno, que está influenciado, entendo, que pola zona climatológica de cada zona, non? E a outra pregunta que tiña tamén en relación era eso, de a experiencia personal despois de como a salida que tuvo ten este produto, porque ainda non é moi conocido por aquí, non? Se foi fácil ou difícil dalo a conocer, sabes? Se resultou moi difícil incorporalo ao mercado. Creo que era eso que poñía no chat. Gracias, Lucía. De nada, moitas gracias a vos. Non sei se Amanda nos podes dicir. Sí, sigo por aquí. Bueno, mira, Lucía, te comento, la época de corte siempre se recomienda que sea cuando existe la parada invernal en la planta, por dos motivos. Primero, porque no hay savia en las hojas, que luego va a tirar y vamos a perder, y porque además cuando cortamos en invierno la corteza se mantiene más tiempo en el tronco. Si cortamos cuando hay más circulación de savia,
al final el tronco va perdiendo la corteza y eso implica que el tronco se deshidrata. Y si el tronco se deshidrata, al final el hongo también se deshidrata y puedes perder la producción de ese tronco. La inoculación, tienes que jugar un poco con cortar la madera sin que haya echado las hojas, pero no esperar más de un mes para inocularlo, porque durante todo ese mes pues están entrando otros hongos, que es también en parte la pregunta de otro de los ponentes, otro de los asistentes. Luego la comento para no mezclar cosas. Durante todo ese tiempo estás exponiendo al tronco a que entren otros hongos que van también a degradarlo. Entonces, entre el tiempo que tarda en morirse la madera de verdad y no atacar al shiitake y el tiempo que tú tienes que esperar para introducirlo, se suelen dar 3 semanas, 3 semanas, un mes. Luego, el tiempo entre choques térmicos para la producción tampoco se recomienda hacerlo antes de 4 meses. Pero como bien dices, y además yo tampoco soy la mayor experta en cultivo de shiitake, yo estoy aprendiendo mucho con todos los errores que cometo. Siempre me baso un poco en la experiencia de gente que también conozco que lo está haciendo, en mucha bibliografía y sobre todo en probar y si no funciona, pues cambiarlo. Entonces, mínimo 4 meses, si a lo mejor estás en un clima más cálido, ya te lo va a decir el tronco porque va a producir él solo y vas a decir, bueno, a lo mejor estos troncos los puedo forzar cada 3 meses. O a lo mejor estás en una época muy fría y tienes que darle 5. Pero bueno, siempre partiendo de una base teórica, poder moverte ahí. Luego, en la salida de producto, yo ahora estoy empezando a producir. Mis troncos tardan mucho, aquí hace bastante frío en invierno y tardan mucho en terminar de incubarse. Entonces, yo ahora estoy introduciendo el producto en el mercado. Todavía sigo luchando con eso. Es verdad que es un producto poco conocido. La mejor forma de que la gente conozca tu producto es invertir en regalarlo. O sea, para que la gente lo pruebe, le das ideas, le das una pequeña muestra y le cuentas cómo cocinarlo o cómo conservarlo, si no va a ser el consumidor final. Es la mejor forma de que te acepten porque se lo estás regalando, pero al final es una buena forma de que conozcan el producto y luego no tengas que luchar tanto para convencerles de que tienes un buen producto. Gracias, Amanda. Mira, tamén para ti, non sei se Samuel quere plantexala ou non sei se liches no chat, é o tema dos troncos amontonados para entrar en inoculación e a colonización, se é recomendable que permanezcan amontonados, ou non sei se Samuel queres plantexala. Si non plantexo eu. Vale, o que di Samuel é, entre inoculación e a colonización é recomendable que os troncos permanezan amontonados, é dicir, antes de colocar os troncos, como nas fotos do piñeiral ou apoiados no muro da casa, deben estar un tempo amontonados tras inoculación. Se é así, canto tempo? Entre a inoculación e a colonización, o tempo é de 18 meses. A partir deste momento, xa se podería facer o primeiro choque térmico. Canto dixeches que dura cada choque e cal sería o período entre choques térmicos e como saber cando facer o seguinte choque. Cal sería a profundidade dos buracos para a inoculación en gran e cal en estaquilla. Non sei se Amanda nos contestas así un pouquiño. Amanda, non te escoitamos, non sei se hai algún problema co audio. Hola, Amanda, non sei se hai algún problema co audio. E que además casi todas as preguntas son para os cogumelos. Vese que está encendendo e apagando o micro, penso que ten algún problema. Sí. Si non sei se alguén quere plantexar algunha outra dúbida mentras Amanda intenta conectarse para responder as preguntas que foron aparecendo polo chat, e que xusto había unha para o tema da resina, pero foi respondida no chat. E non sei se alguén quere plantexar algo.
Pois eu mesma. Era tamén polo tema dos cogumelos, pero xa escribín polo chat. Era polo tema de os requisitos que había para comercializalos se os estabas recollendo propiamente no monte e non cultivando, que xa sabes o que estás cultivando. Eu digo porque sempre tiven esa dúbida, non? Porque parece un pouco arriscado poñerte a vender cositas desas. Sí. Hola, hola. Sí, ahora sí, Amanda. Perfecto, genial. Perdonad. Mira, voy a contestar esta pregunta rápidamente. Bueno, si es que es para mí, porque también había otro chico que tenía aprovechamiento de cogumelos en monte. En mi caso, esto es como tener horta. Es venta directa. Tienes que darte de alta en el SEBEDI, pero no tienes ningún control de formación. Tú estás cultivando unos cogumelos que vienen ya en un micelio que está certificado. Estás cultivando con seguridad esa especie. Es como cultivar tomates o como cultivar lechugas a nivel administración. Luego las dudas que había planteado, creo que era Samuel. Vale, entre la inoculación y la colonización sí que hay que amontonar los troncos. Puedes hacerlo o en castillos. Cuando digo castillos es, pues, haces una fila de troncos, te caben 5, 6 o 7, y la siguiente fila con los troncos hacia el otro sentido, así todo lo alto que llegues. O en pila, que es todos seguidos en el mismo sentido, unos contra otros. Tienes que taparlos porque la incubación, es decir, el periodo en el que el hongo va a crecer dentro del tronco y lo va a colonizar, se da en oscuridad. Y además, al taparlo, mantienes la humedad relativa que necesita el hongo, porque el tronco tampoco se tiene que secar. El tiempo que tarda esa incubación depende mucho de la humedad. El hongo va a funcionar, va a tener más actividad vital si tiene un calor, el calor necesario. Entonces, el hongo está de vicio a 23, 24 grados. Eso en un tronco, en un cultivo, pues solo se da en verano. Entonces, vamos a tener a lo mejor pues, medias de 15 grados en función de tus inviernos y de tus veranos. Pero la incubación va a durar más si estás en un clima en el que hace más frío, como es mi caso, que ya no solo 18 meses. Yo hay troncos que tienen 2 años y todavía no han dado, pero porque también influye el grosor. Ese diámetro del tronco, en el que es mayor, también hace que los tiempos de incubación sean más largos. También ese tronco tan gordo luego nos dará durante mucho más tiempo la producción. ¿A partir de qué momento se puede hacer el primer choque térmico? Igual, yo vuelvo a basarme en la teoría y te comento un poco la experiencia. Supuestamente, cuando tú ya estás apreciando el micelio en las beiras de los troncos, de ese color marrón, porque es un micelio ya oxidado que ha estado en contacto con el aire directamente, el tronco está preparado para producir setas. Que tienes 50 troncos y no quieres darle un choque térmico a 50 troncos porque no estás seguro, pues metes 3 o 4 en el tanque con agua fría y pruebas. Esos troncos te dan setas, mete los 50. Esos troncos no te dan setas, espérate un poquito más. O sea, la teoría es que cuando tú ves el micelio marrón en el corte del tronco, está preparado, pero luego en la práctica vas a comprobar que no es siempre así, porque esto no es cuadriculado. Yo tengo troncos que han dado setas y no se les ve el micelio marrón en los cortes. Luego, el choque térmico, yo los dejo 24 horas en agua y luego los saco y los pongo unos contra otros con una parte apoyada en el suelo para poder recolectar. La profundidad de los agujeros para la inoculación con estaquilla y con grano. Pues mira, con la estaquilla tienes que saber qué longitud tiene tu estaquilla y siempre dejarle como medio centímetro más de cámara de aire, digamos. Imagínate que la estaquilla tiene 2 centímetros. Vas a hacer un agujero de 2,5 centímetros. Para eso te vas a valer del tope que tienes. Vas a tener una barrena y un tope para no profundizar con esa barrena más de una profundidad deseada. Entonces vas a dejar medio centímetro más para que, bueno, el shiitake es un hongo que al final necesita oxígeno para crecer. Entonces, digamos, para favorecer ese primer arranque, esa primera expansión hacia el tronco. En grano puedes hacer el agujero de unos 2 centímetros, 3. Eso ya es indiferente. ¿Cuál es el tema?
el shiitake va a empezar a comerse primero la parte exterior del tronco, que es la más blanda. La parte interior siempre es más dura. Entonces, si tú tienes un tronco con mucha, creo que se llama cerna, la parte exterior, si tienes un tronco con mucha cerna, puedes hacer un agujero que abarque toda esa cerna, porque en contacto con las paredes de ese agujero, el hongo va a empezar a expandirse. Sin embargo, si tienes un tronco con muy poquita cerna y mucho samo y profundizas con el agujero hasta el samo es una cosa que tarda mucho más en descomponer el tronco, porque tiene unas sustancias mucho más difíciles, digamos, de degradar. Entonces vas a tener que basarte un poquito en la estructura de tu tronco en sí. Creo que ya he contestado a todas las preguntas de Samuel. Gracias, Amanda. Aquí hai outra preguntiña de Marguiña, pregúntalle aos compañeros de Foresín que cantos resineiros son unha empresa. Non se escoita aí. Ahora sí, ¿no? Non me daba conta. Resineiros, é que o orixe desta empresa realmente fomos os tres rapaces que empezamos a facer esta divulgación e información, e os tres rapaces somos resineiros. Temos agora dúas incorporacións novas, que, bueno, un fixo un curso de formación e un enxeñeiro agrónomo e fainos falta para o traballo. E depois outra compañera que estáse formando mentras está traballando con nós. Pero, digamos, o núcleo da empresa somos tres resineiros. O que exerzo son eu, o sea, o que me toca mollarse un pouco son eu, pero sí que, por exemplo, o meu compañero Raúl é o que fai, digamos, máis a parte do ordenador, pero tamén, agora mesmo entra tamén dentro deste traballo da resina. Moitas grazas. Hai unha pregunta de Miguel tamén, co tema do cultivo das setas, se podía falarnos, bueno, sobre a contaminación ou pragas e enfermidades que hai no cultivo de shiitake. Tamén se hai outra persoa que tamén, como había outras persoas que facían cultivo tamén de cogumelos, se queredes responder, pois tamén. Genial. E se non, Amanda. ¿No me oís? Ahora sí. Ah, vale, es que ni lo he desactivado por si acaso. A ver, sí, contaminaciones en el shiitake, como ya hemos hablado, podemos tener el caso de otros hongos saprófitos que entren a descomponer esa madera sobre la que nosotros estamos trabajando. El mayor problema con esos hongos saprófitos es que van a estar todos comiendo el mismo plato de sopa, digamos. Entonces va a haber un consumo del sustrato que hay en el tronco más rápido y va a reducir la producción del shiitake. Esos hongos saprófitos no van a tener mayor problema con el shiitake. El problema con el shiitake va a ser un hongo que es tricoderma, que probablemente quien haga agricultura ecológica lo conozca, porque sí que se utiliza en la huerta para luchar contra otros hongos, y es un hongo que sí ataca a otros hongos. Entonces, ahí sí que si tenemos un tronco con tricoderma, mi consejo es quemarlo, deshacerse de él lo antes posible, porque se extiende muy rápido, tiene un ciclo reproductivo es muy voraz. Entonces, ese tronco probablemente el shiitake no va a saber luchar contra el tricoderma, y cuanto antes lo eliminemos de la zona de cultivo, mejor. Otras plagas, digamos, yo lo que me estoy encontrando son larvas de insectos xilófagos, es decir, en mi caso son unos escarabajos que tienen 2 ciclos reproductivos anuales, y los escarabajos no se comen ni los troncos ni las setas, pero las larvas sí que se comen la madera. Entonces, igual, están comiendo del mismo plato de sopa. Ahora mismo, como yo tengo el cultivo en ecológico, lo que estoy es tratando de reducirlos con aplicación de piretrinas. Y lo que he visto hasta ahora es que es efectivo, pero no hay que insistir. No vale con pulverizar una vez, porque además las piretrinas funcionan por contacto. Esto tiene que entrar en el agujerito que ha hecho la larva, y bueno, claro, pulverizar los troncos tienes que empaparlos bastante para que tengan efecto. Grazas, Amanda. Vou a ler a última pregunta por non estar sempre con Amanda, porque Amanda está tendo moitísimo éxito no chat. E esta pregunta é para Fran, pregunta Carlos Pena Fernández. Valen todos os tipos de piñeiros para refinar? Algún ten maior produción que os demais? Bueno, xa vos digo, boa pregunta. Aproveito un pouco tamén para despedirme, como vos dixen antes, que eu agora teño así algo de apuro.
Bueno, como vos dicen tamén, calquer cousa ou pregunta ou duda, tedes o noso teléfono, página web e demais, estamos un pouco para atenderlos. Respondendo a esta pregunta, así tamén me meto un pouco, unha modificación do aproveitamento madereiro, leñoso, de resina, ademais que saliu este ano, en maio, onde sí que é interesante botarlle un vistazo porque aparecen as especies que podemos resinar en Galicia. Hasta este momento non había, digamos, había carta aberta, eu estuve resinando o pino silvestre en Castro Verde. A verdade é que gustou unha experiencia, é un pino incluso máis axeitado para resinar, pero a partir de maio quedou prohibido resinar. Isto é, unha liña que colle a Xunta de Galicia, un pouco por respetar estas grandes plantacións que hai nos ancares dos silvestres. Non me parece mal, é unha pena porque eu creo que ten características, digamos, moi buenas, o sea, características, digamos, a nivel químico da resina, sobre todo. E depois, volvendo á pregunta, tipo de espiñeiros, o piñeiro do país, pino pináster, e dentro do pino pináster, nosa especie que máis estamos resinando en Galicia é a subespecie atlántica, comparada un pouco con Segovia, que é a subespecie nigra, sendo o mesmo pino pináster. O pinus pináster nigra, que hai pouco en Galicia, que eu sepa non se está resinando, pero bueno. E despois o pino insigne, que é o que máis hai, o que máis ocupa a superficie en Galicia, é o que estamos tamén probando neste proxecto. Eu só resinei, digamos, de forma individual os primeiros anos. Sempre digo o mesmo, é moi complicado de traballar dentro de comparación de pino a pino. O insigne é máis complicado de traballar, a cortiza é algo máis dura, pero a produción prácticamente é a mesma. Sí que tamén é certo que, por exemplo, xa separándose dos tipos de pino, na costa, eu sinceramente creo que temos algo máis de, por esas temperaturas tampón, temos algo máis de tempo para resinar, entón temos ao final máis produción, porque é, digamos, casi un mes e medio máis de resinación. Ao final, eu xa te digo, dentro do proxecto de investigación, saliu algo máis alto as medias do pináster, pero o insigne é exactamente igual. Moitas gracias, Fran, además que sabes que tens que marchar. Grazas por participar e vémonos. Moi ben, pois gracias a todos, encantado. Hasta logo. Bueno, vou seguir co chat, agora sí que xa van todas para Amanda e xa vamos a... Se alguén ten algunha outra pregunta, que a poña xa no chat para ir pechando tamén. Para Amanda, tamén de Miguel, hai pregunta: un 30% da produción en setas peso da madeira non é moi excesivo? En eucalipto coñeces o porcentaxe exacto? E tamén co tema dos troncos e da utilidade, tamén saber que utilidades irán aos troncos unha vez agotados e canto dura o mesmo, non? Canto tempo tedes hasta esgotar a capacidade. Amanda, non te escoitamos. O mellor volvo a pasar de antes, non sei. Non te escoitamos, Amanda. Hola. Ahora sí. Vale. Bueno, el caso es tocar botones, alguno funciona. Vale, el 30% de producción en setas es una cifra teórica y hablamos de un 30% en toda la vida productiva del tronco. No quiere decir que un tronco que pesa 10 kilos, cada vez que lo forcemos, vamos a obtener pues el 30%. Es un porcentaje a repartir, pues eso, entre todos los ciclos productivos que le vayamos a forzar o cada vez que dé de forma espontánea. ¿Ciclos de producción que se pueden hacer en un mismo tronco hasta agotar su capacidad? Depende del grosor del tronco, volvemos a las mismas. Un tronco de 10 centímetros de diámetro no tiene la misma comida para el shiitake que un tronco de 18 centímetros. Entonces, eso hay que irlo viendo porque, o sea, normalmente lo que dicen es si son cada 4 meses, vamos a teorizar muchísimo. Si cada 4 meses forzamos un tronco, son 3 ciclos al año. Si un tronco delgado consideramos que nos va a dar 2 años, pues son 6 ciclos. Si un tronco grueso nos va a dar 5 años, pues son 15. Eso lo que hay es que ir observando. Yo no trabajo con troncos, trabajo con lotes. Entonces, la intención que tengo, porque yo evidentemente todavía no he llegado a agotar la capacidad de mis troncos, es ir observando la producción. Es decir, si tengo un lote que me produce inicialmente X troncos, o sea, X setas, y voy viendo que ese
esa producción reduce, yo sé ese tronco de qué año es, sé cuántos ciclos tiene y voy a ir viendo que se ha reducido su productividad. ¿Qué hago con ese tronco? Que es la segunda pregunta de Miguel, cuando los he agotado. Ahora mismo lo que es la explotación que monté hace un par de años todavía no hay ese tipo de troncos, pero sí que es verdad que antes había hecho algún invento, experimento, y hay troncos que se han agotado. Esos troncos son como corcho, prácticamente no pesan nada, incluso es hasta difícil manipularlos porque se deshacen. Entonces, yo inicialmente pensaba, yo vivo en la aldea, tengo una cocina de leña y la idea era utilizarlos como combustible. Son difíciles de manipular, entonces al deshacerse había pensado que quizás se podían comprimir y usar como pellets en esa misma cocina, pero ya manipulados, porque claro, si se deshacen, la única opción en caso de no tener una prensa es echarlos al montón de compost y acabar en la huerta, utilizándolos como abono. Y en cuanto a lo del uso de crear zonas de puesta de bacalouras, no tenía ni idea, pero todo puede ser interesante. Sí, e queda unha cousiña máis, así tamén para ti, Amanda, que sería o tema de se produces en ecolóxico. É unha pregunta que fai Rafa e se é posible, que condicións tería para producir o shiitake en ecolóxico? Pues sí, mira, Rafa, sí produzco en el ecológico y bueno, las condiciones o digamos los requisitos que el CRAEGA nos pone para producir en ecológico son que la madera que utilizamos no esté tratada y que el micelio que utilizamos para inocular esa madera tampoco es, o sea, a ver, en el caso tendría que ser ecológico certificado, pero en España no hay productores de micelio de shiitake certificados como ecológicos. En mi caso, que he utilizado micelio de un laboratorio que está en Bélgica, lo que sí fue apto para el CRAEGA fue que ese laboratorio certificara que no se habían utilizado químicos ni ningún producto para la elaboración de ese micelio. Y en cuanto al sellado, es un detallito, pero a veces se me escapa, en cuanto al sellado del agujero tras la inoculación, si produces en ecológico te puedes olvidar de la parafina directamente y tienes que pasar a cera de abeja ecológica, por supuesto también certificada. Esto parece lo ideal, pero si además tú quieres vender tu producto como ecológico y vegano, ya te puedes olvidar de la cera de abeja. Mira, as últimas 3 preguntiñas que hai aquí no chat, porque xa van ser as 7 e tamén tiñamos esta hora de peche, tamén son para Amanda. Carlos Pena Fernández, e o eucalipto contén moita auga, é unha madeira máis blanda que o carballo ou castiñeiro, pero cales as desventaxas que teñen para o cultivo de cogumelos? Pues yo tengo algún tronco de eucalipto y las desventajas son, primero, que pierde la corteza con mucha facilidad. Entonces, aparte de que es más difícil de manipular, cuando lo mojas pierde aún más fácilmente la corteza, con lo cual se te secan más fácilmente los troncos y además te contaminan con otros hongos más fácilmente, es que la seta, al crecer en una madera menos densa, se carga más de la humedad ambiental. Es una seta que tampoco es tan densa como la de carballo o la de castaño. Entonces, digamos que la calidad de la seta no es tan alta como si cultivas en carballo. E xa as últimas dúas antes de despedirnos. Pregunta Juan como se certifica a madeira que non se encontre tratada. E Samuel, se pola túa experiencia, Amanda, páxinas ou lugares que recomendas para adquirir o micelio. Vale, la madera que no esté tratada te la tiene que certificar el maderista, que a su vez tendrá que certificarle la persona que le vende la madera. Luego, para páginas o lugares que recomiendo para adquirir el micelio, yo opté por este laboratorio en Bélgica porque, primero, se dedican solo a eso, es decir, es su negocio. Luego, son capaces de recomendarte una cepa u otra de shiitake y de un montón de especies más de hongos para las condiciones en las que tú vas a cultivar, si vienes en tronco, si vienes en bloque sintético, las condiciones de temperatura media que tienes anual. Entonces, son mucho más profesionales.
hay muchas páginas web en España y en Portugal, que en Portugal cultivan muchísimo shiitake, que te proporcionan también el micelio. Pero es un micelio que, digamos, no son capaces de un poco de definir qué tipo de cepa es o en qué condiciones crecen, por lo menos hasta donde yo he llegado. Vale. Non hai máis preguntas, Diego. E además que son as 7, vamos cumplindo horas. Sí, pois nada, moitas gracias, Conchi, por xestionar esta parte. Agradecer a todas as participantes, agradecer a todas as poñentes, porque ademais creo que fomos bastante rigurosos nos tempos, cousa que normalmente non sucede moito. Entón, creo que estivo moi ben. Creo que podemos pechar aquí unha xornada moi interesante na que poidemos ver alternativas de produción nos montes. Creo que é importante coñecer estas experiencias que son só unha representación do que hai polo país adiante, porque moitas veces cando queremos emprender algo que é novo ou que temos que retomar porque xa non hai esas producións agora mesmo tan amplas, é bo ter xente de referencia que nos poida falar da súa experiencia, dos seus erros, dos seus acertos e podernos achegar a eles para despois nos levar a cabo as nosas producións. Entón, nese sentido, me parece que é moi importante. Entón, bueno, pois aquí para todas as participantes xa sabedes onde tedes a xente de referencia e, sobre todo, esta xente que ao final é produtora, xa sabedes tamén onde mercar local, que é moi importante. E nada máis, agardo que tivese sido interesante para vos, que fose do voso agrado e outra vez máis agradecer a participantes e poñentes por esta xornada. Nada máis.